Bueno, continuamos. Vamos con o último relatorio da tarde. Recordovos que despois desta intervención vamos a iniciar o debate por todas esas preguntas que quedaron pendentes dende pola mañá e as que se vos ocurran agora pola tarde. Paso agora a presentar a Rosa Mari Lamas Casado, que é licenciada en Xeografía e Historia pola Universidade de Vigo, ten a especialidade de bibliotecas pola Universidade de Santiago. Ela foi tamén secretaria da Comisión Técnica de Cooperación das Bibliotecas Especializadas do Consello de Cooperación Bibliotecaria do Ministerio de Cultura e, na actualidade, é a bibliotecaria do Museo Etnolóxico de Ribadavia, no que participa en diferentes proxectos e programas. Vai nos presentar o relatorio que se titula Destecendo e tecendo memorias dende o Museo Etnolóxico en Ribadavia. Cando queiras. Bueno, en primeiro lugar, moitas grazas, por suposto, hai que dicilo a Abamat e a Fundación Olga Gallego por convidarme especialmente a min, pero sobre todo por convidar o Museo Etnolóxico. Bueno, e grazas a vos por estar aquí. Espero que non se vos faga duro despois de todo estas... Bueno, que todas foron moi interesantes, por eso supoño que estamos moi activos e esperando o debate, entón vou a ser breve, ou vou a intentalo. Ben, a primeira diapositiva que teño é esta, bibliotecaria, hacker e intrusa, porque, claro, vou vos falar do Museo Etnolóxico e eu son bibliotecaria. Tamén falo de intrusa, como antes falábamos dos conceptos, quero dicirvos cal é o concepto que aparece na Real Academia Galega e na Española, persoa con coñecementos que se introduce en sistemas alleos. Ben, neste caso, parece que o sistema alleo pode ser o museo, non? Pero, por outro lado, como bibliotecaria e como bibliotecaria de museo, considérome un conector. É dicir, a biblioteca dentro do museo é ese punto no que conversen, por un lado, os profesionais, as profesionais de museos que traballan no museo. Desde aquí quero lembrarme de todas as miñas compañeras e compañeiros que pasaron durante 20 anos, que son os que levo eu traballando no museo, e que pasan pola biblioteca, pero non só eles, sino tamén, eu chamolle participantes, máis que usuarios, non? Porque estamos nese punto no que a biblioteca non é só ese lugar onde unha persoa, e menos nunha biblioteca especializada, menos nunha biblioteca de museo, onde unha persoa vai a buscar un libro e nos lle entregamos o libro, non? Senón que hai unha interacción. E desde aí, desde onde nós tamén destecemos as memorias. É dicir, cando alguén ven á biblioteca a buscar documentación, pois eu son, unha intrusa. Entón, empezo a facer preguntas, non? E a partir desas preguntas, tamén se destecen moitas historias, non? Ben, eu no título puxen Destecendo en xerundio, claro, porque quero facelo con acción. É dicir, quero facelo repensando, criticando, reflexionando e analizando. Desde a posición de sendo consciente da posición que ten o museo como unha institución de poder, sendo consciente tamén do meu marco, non? Antes falaba Benito do importante que é a epistemoloxía e o marco teórico desde o que falamos. Aí teño que volver outra vez ás miñas compañeiras e compañeiros que durante anos de reflexión e de pensada, eu comentaba antes na comida que por pensar non nos pagan. Entón, moitas veces, esos tempos de reflexión se fan nas horas de café, se fan nas horas de comida e a partir de aí é onde nos imos formando nestos temas, non?
Ben, estas memorias van a ser as propias memorias que chegan ao museo, que rexistramos no museo, e, por outro lado, as propias memorias da vida cotiá do museo, non? Ben, a primeira onde vos teño que situar é no propio Museo Etnolóxico, porque seguramente moitos non sabedes, ou moitas non sabedes, onde está. Ben, o Museo Etnolóxico é un museo de titularidade estatal e xestión económica da Xunta de Galicia. Está situado na capital dun municipio do Ruhr urbano, que tamén saiu aquí varias veces ese tema hoxe, da provincia de Ourense, e actualmente con menos de 5.000 habitantes. O último censo de 2023 fala de 4.973 habitantes. Foi un concello que foi perdendo poboación e pérdea continuamente. Están agora neste momento tentando subir e chegar e pasar desos 5.000 por o que lles convén políticamente, e xeográficamente está situado entre os ríos Avia e Miño. É dicir, a situación xeográfica de Ribadavia é importante, non? Porque está enclaustrada, non? En un val. O que supón, a veces, unha dificultade, non? Para a súa... para o seu cambio, non? E que fai tamén que a idiosincrasia desa poboación sea especial. Ben, por que o Museo Etnolóxico, que, bueno, como vedes aí, non se chamaba así, é dicir, pasou por 3 nomes diferentes: Museo de Artes e Costumes Populares, Sección Etnográfica do Museo Arqueolóxico e Museo Etnolóxico desde 1993. Ben, por que en Ribadavia? Pois no ano máis ou menos 1969, o comisario para a primeira zona do Patrimonio Histórico Nacional, Manuel Chamoso Lamas, decidiu, non el só, senón a nivel estatal, que había que crear, se falaba de como 69 museos de artes e costumes para conservar esas vidas e costumes, sobre todo do campesiñado, non? Que era o que se estaba perdendo. Finales do século XIX, contextualizamos, principios do XX, en toda España, tamén en Galiza, o mundo rural, ese mundo rural máis puro, se estaba perdendo, por un lado, por a industrialización, que tamén saiu aquí. Estamos falando sempre de un rural e de un rural galego sin industrialización, e iso habría moito que falar. Pero, bueno, sí que esa era a idea, non? Había como un medo a perder esas costumes. Entón, xurden estes museos. En Galicia se crean 2, un no Val, representando o Val, que sería o Museo de Artes e Costumbres Populares do Ribeiro, especialmente aí sería o tema da viticultura, unha zona casi de monocultivo de viño, e, por outro lado, o outro sería o da montaña, que estaría no Cebreiro. Ben, a partir de aquí pasou a ser, foi un periplo, non estuvo aberto, tuvo moitos problemas para abrirse, pasou a ser sección etnográfica en 1986, abre ao público de forma continuada, pero sendo unha sección etnográfica do Museo Arqueolóxico Provincial de Ourense, do que era director Francisco Fariña, e María Luisa Fernández Val era a técnica que levaba a sección etnográfica. Ben, que pasou en 1993 para que se decidira cambiarlle o nome e chamarse Museo Etnolóxico? Xosé Carlos Sierra, que sería o director nese museo cando abriu, cando se lle cambiou o nome, ten escrito moita literatura, ten reflexionado moito sobre este tema, o sea que podedes acceder, e no artigo que escribamos pois vai aparecer sobre este tema. A súa reflexión era que quería fuxir da etnografía fósil, non? Que tamén creo que se nomeou aquí, da etnografía fósil, da etnografía con obxectos silentes que non din nada, sen memoria viva. É dicir, quería que eses obxectos
tiveran máis ben unha mirada etnográfica, é dicir, máis que falar de patrimonio etnográfico, no que conservamos sen movimento, sen crítica, sen acercamento á sociedade, pois fora máis, se acercara máis á antropoloxía e á etnoloxía. Ben, eu como non son museóloga, nin me dedico a estudar isto, quero darvos unha definición do que pode ser e do que nos concebimos no Museo Etnolóxico como un museo social. A definición é de Fátima Braña, profesora da Universidade de Vigo, que dice que os museos etnohistóricos e antropolóxicos deben actuar como axentes aplicados e implicados, visibilizando a complexidade e a diversidade e identificando as distintas áreas e espacios sociais das súas comunidades. Ben, esa sería un pouco a reflexión sobre o tema do museo, dese cambio de museo etnolóxico. Ben, neste hexágono quería mostrar, partín desta idea. Actualmente se fala das bibliotecas hexagonais, un pouco dentro do modelo hexagonal de innovación pública, que, se está aí en temas culturais, se está falando, no que as institucións teñen que ser próximas, colaborativas, digitais, críticas, experimentais e abertas. Entón, dentro deste, a posición que eu teño, porque falo eu, entón, o museo pode ter outra e outra compañeira fala e o mellor fala de outra maneira, non? Pero a miña posición teórica estaría metida dentro da práctica deste hexágono, non? Próxima, colaborativa, digital. Ben, aí apliquei, durante todos estes anos de estudos, de recibir formación dos meus compañeiros e das miñas compañeiras, a museoloxía social. É dicir, a museoloxía social atravesa o Museo Etnolóxico desde fai uns anos e despois verémolos nos proxectos. A museoloxía social, sobre todo, o que intenta que haxa unha participación intensa de toda a comunidade. É complicado porque, xa vos dixen antes, que o museo é unha institución de poder. Entón, é moi complicado por de acordo a esas dúas partes. Entón, os museos sociais na política museal de España e de Galicia non existe. Ou que hai son iniciativas, son actividades, proxectos, e despois eu falarei vos do noso. Incluso en 2014, a Subdirección Xeral de Museos Estatais creou un plan que se chamou Plan Museos Máis Sociais, que cando se presentou ese plan, nos convidaron ao Museo Etnolóxico a presentar o noso proxecto Museo Aberto. Ben, ante esta imposibilidade de levar o termo esta museoloxía social, optamos tamén pola museoloxía crítica, que esta museoloxía o que nos axuda é a mellorar os procesos participativos da comunidade. En que sentido? No sentido de que miremos os ingresos, falo así, e as visitas, non tanto pola cantidade, senón a través da creación dun entorno activo e inclusivo. É dicir, miremos tamén a quen queremos que participe. É dicir, temos xente que visita un museo que xa sabemos que a visita, pero hai outra parte que sabemos que ten dificultades de acceso. Entón, é aí a onde queremos chegar. É aí a onde chegamos a través da museoloxía crítica que nos permite mellorar esos procesos de participación. E, por outro lado, a museoloxía crítica axúdanos a definir e a pensar que o conflicto é importante dentro do museo e do que é a institución museal. E plantexar interrogantes. É dicir, non podemos sentar cátedra, senón que temos que establecer eses interrogantes.
Por outro lado, situámonos tamén dentro da antropoloxía feminista, que utilizámola como un método. Tivemos fai pouco un proxecto que é un proxecto de reflexión, é dicir, non é un proxecto que chegou a ningún lado, pero chegou a moitos lados, no que a antropoloxía feminista pois é o noso, podemos decir metodoloxía, podemos falar de maneira de traballar. A isto nos chamando o feminismo. Nos pomos un post-it continuamente para que no noso traballo non nos esquezamos de que a antropoloxía feminista ten que estar no foco, no sentido de utilizalo como unha práctica de diálogo, como unha obriga de tomar conciencia do que estamos facendo, de unir a nosa teoría coa nosa práctica, senón, como di Lourdes Méndez e como dice Bourdieu, eso sería unha inoperatividade, non? Incluída dentro da produción científica, por suposto. Ben, a teoría da decolonialidade, que seguramente neste momento é algo moi importante e polo que apostou o Ministerio de Cultura dentro dos museos. Creo que en algunha das charlas, non sei se foi Pedro, non sei, falábamos da globalización, non? Como desde o punto de vista antropolóxico temos que observar que iso existe e iso é unha realidade. Entón, non podemos non facer e non tela en consideración, non? A globalización vai influir nos imaginarios culturais que tanto tratamos desde a etnoloxía, pero temos que telos en conta. Por exemplo, en Ribadavia fai como un pouco antes da pandemia fixemos un estudo porque queríamos traballar con migrantes para ver que número ou con que tipo de migrantes podíamos e si podíamos traballar, porque víamos que non había moita migración en Ribadavia e incluído a comarca do Ribeiro, non? No que se enmarca, que non sei se o dixen, a Ribadavia. Foi complicado, porque os números non nos saían. De feito, o proxecto non foi adiante, fixemos o estudo, pero agora, despois de 5 anos, temos moita relación cos colexios do entorno, cos institutos, e estamos vendo, veñen habitualmente, que iso cambiou. É dicir, en 5 anos, iso cambiou totalmente, non? Entón, eu tamén me fago unha pregunta, é dicir, o Museo Etnolóxico está asentado no territorio, entendido o territorio como un lugar antropolóxicamente vivo e cambiante? Esa é unha pregunta que nos temos que facer, non? E, por outro lado, a decolonidade tamén me axuda a pensar e a situarme a min que, como é unha institución colonial, pero, a vez, é un museo público. Estamos falando, eu son unha funcionaria pública e iso me dá a oportunidade de poder de ter axencia política. É dicir, como funcionaria pública non podo permitir que non se fagan determinadas cousas ou se fagan outras. É complicado, non digo que non, pero temos esa fenda por a que temos que pasar, non? Ben, e como bibliotecaria, paso polos laboratorios bibliotecarios no sentido de experimentación, non? E do que vos falaba antes de ser un conector de profesionais, un conector tamén de asociacións, de organizacións e de xente que pasa pola biblioteca e polo museo. Ben, non vou a pararme moito aquí nestos que son conceptos, falábamos do concepto de museo que é moi amplo e non é este o caso de leválo aquí, podemos ir por moitos lados a hora de falar de museo, non? Pero sí que quero pararme solo en dous conceptos que salen na definición que deu o INCON, que non é nin unha definición política, aínda que todo é político, pero non de ninguna institución. Foi unha definición participativa na que participaron moitas institucións, moita xente que pudo participar, e de aí saíron
dous conceptos que son interesantes para o museo. A participación xa estaba, pero sí a reflexión e o coñecemento, como lugares de reflexión e de coñecemento. É dicir, que eso supón que temos que ter outros tempos. Ben, por outro lado, dentro do patrimonio, tamén podemos falar moito, hai moita bibliografía que aparecerá por aí, pero quero recalcar o carácter procesual do patrimonio. É dicir, o patrimonio se vai facendo pouco a pouco e por unha colectividade. Dentro desa colectividade e dese patrimonio que está asociado a unha colectividade social, quero facervos un chamamento a las actitudes apatrimoniais. As actitudes apatrimoniais, aquelas o que se chama, que Candao fala de ausencia de conciencia patrimonial. Que é iso? Ou que eu penso que é iso? E, a veces, e a nos pásanos a veces no museo, e contareivolo no proxecto que tuvemos con fotografía, que hai xente que non ten conciencia patrimonial. E esas persoas non se van a acercar a nosa institución. É aí onde a antropoloxía da memoria debe de estar máis fixada e máis focalizada. É dicir, así como a antropoloxía estudia a patrimonialización da sociedade, debería ter tamén en conta estas actitudes apatrimoniais. Ben, bueno, e dentro das bibliotecas, o rol que vos dixen antes, bueno, tamén hai un concepto novo de bibliotecas públicas, así como de museo ICON, dentro de bibliotecas públicas, o manifesto IFLA UNESCO, que tamén fala da participación, saliu varias veces aquí, e do rol activo das comunidades e da sociedade. Dentro desta definición nova de bibliotecas tamén fan moito fincapé no coñecemento local. E falan de bueno, a partir deste concepto de bibliotecas públicas, de como facer para que esa participación poda ser o máis eficaz posible, non? E falan dos grupos de interés, non? Porque que non é fácil a veces, isto é a miña realidade, non? Se falamos moito de acercar, pero non é fácil, non? Entón, pode ser unha opción os grupos de interés, grupos influentes dentro da comunidade que fagan que se podan acercar distintos colectivos ao museo. Ben, unha vez colocádame o meu marco teórico e conceptual, así por encima, evidentemente, empezaría a destecervos memorias. A primeira memoria que tería que destecer é a do propio edificio, é dicir, isto que tedes aquí é difícil sacarlle unha foto ao museo. Non é un museo moi grande, é un antigo pazo da aristocracia vilega, porque ao final Ribadavia é unha vila, non é nin unha cidade, nin é unha aldea. Era o pazo dos Marqués de Baamonde, bueno, é difícil de datar, pero bueno, século XVIII. Eso foi durante un período, pero a última parte da historia deste edificio foi unha fundación. De feito, cando cheguei ao museo, e hasta fai pouco, eu decía que ese era o museo do Marqués de Baamonde. Ata que a Asociación de Amigos do Museo, en un momento concreto, cambioulle o seu boletín, chamábase Amechir, que como se chamaba o museo, como se chamaba a Asociación de Amigos do Museo Etnolóxico e do Casco Histórico de Ribadavia, empezaron a chamarlle a Fundación, que eu penso que destecendo esa memoria é moito máis interesante, porque a viúva do Marqués de Baamonde vendeulle este edificio a Martínez Vázquez, que era, el nacera en Ribadavia, pero viviu en Carballiño, non tiña fillos, non tiña descendentes, e deixou todo un testamento que está no Museo Etnolóxico, porque xa vos contarei que no museo
temos fondos documentais, non son arquivos, pero no que hai incluso moita documentación de arquivo que igual non tería que estar aí, temos fondos persoais e temos o fondo persoal de Meruenda, no que foron familias de alcaldes, abogados, notarios, e aí está o testamento de Martínez Vázquez, nos que deixa este edificio para uso público, no que primara, sobre todo, bueno, deixa todo detallado, xa solo o que é o testamento ten moito que destecer, que deixaba sobre todo para a formación de nenos, sobre todo nenos, pero bueno, nenos e nenas, porque daquelas as nenas, e había unha separación, non, dentro do... En 1908 foi cando se fixo este testamento. E a partir de aí pasou por colexio, instituto, bueno, sempre foi un centro de formación altruista. Despois, este edificio, o Concello non podía facerlle frente e cedeullo, máis ben, non yo vendeu,cendeullo o Ministerio. E a partir de aí foi cando nace a historia do Museo Etnolóxico. Aquí quería falarvos do tema da fundación, non? Cal é a memoria aquí? A memoria é que me decían na Asociación de Amigos que non entendían como no museo, lle decíamos o Pazo de Bahamonde, cando eso sempre foi a fundación. De feito, hai moita xente aínda que además pasa de avós a fillos, a netos, que a ese museo, a ese edificio, se lle chamaba fundación. E cando veñen a unha exposición, din que van á fundación. Entón, bueno, eu poñevos aquí proxecto museolóxico, porque aí vedes aquí que están en obras, porque, bueno, a pesar de que somos un museo e somos de titularidade estatal, o plan museolóxico, pois, está, non sei, por aí. Ben, decíavos que temos... Ben, Ribadavia é unha zona, é unha vila onde o asociacionismo é unha realidade. Incluso actualmente, non? No museo temos o Fondo Abrente, que é unha asociación cultural, bueno, os que sodes de Galicia igual o coñecedes, polas mostras de teatro. Aí foi onde naceu o teatro galego e todo ese fondo documental de esa asociación está no Museo Etnolóxico. Por que escolleron o museo? Porque non querían outro sitio. Porque neste momento, en 1983, que foi cando a asociación morreu, aínda que o museo aínda era unha sección etnográfica, consideraban que era o mellor sitio no que podía estar. É un fondo moi interesante tamén como arquivo. É dicir, porque as persoas que formaron esa asociación tiñan todo organizado. De feito, nós non somos arquiveiros e non fixemos un traballo de arquivo, pero sí que fixemos un inventario. E ese inventario se fixo mantendo a súa organización. Tamén é moi interesante destecer de como que tipo de papéis conservaron e como os tiñan organizados. Eso cada vez que imos a ese arquivo, cada vez que alguén ven, é un arquivo bastante consultado, de feito hai bastantes, bueno, hai investigadores, tanto por tema de teatro, como por tema antropolóxico, menos estudado, pero tamén, bueno, que dos que lle interesa este arquivo. Ben, e despois aquí tedes bueno, vamos a deixar esta parte que a mechir, que o que vos falaba antes de a Asociación de Amigos do Museo Etnolóxico. Do Museo e do Conxunto Histórico-Artístico de Ribadavia, que teñen a súa sede no museo. Partindo desta asociación e do propio museo, en 2001 se abriu un proxecto
É dicir, no museo non había imaxen visual. É dicir, había fondo oral, había arquivo oral que se fixera, pois facía como uns 10 anos, pero non había fondo fotográfico. Entón, se plantexou unha iniciativa na que era, bueno, un pouco, estamos falando de 2001, non eran tan habituais como agora. Agora estamos vendo que hai moitas iniciativas desta maneira, non? É dicir, o que se propuxo foi, aquí tamén aparece o que vos falaba antes dos grupos de interés, é dicir, aí a Asociación de Amigos funcionaba como chamamento, non? É dicir, ela conocían a moita xente que traían ao museo e entón a xente traía as súas fotografías, se escaneaban, moitas veces, casi sempre se devolvían. Por que? É dicir, que este álbum familiar, eles o que traían era o seu álbum familiar, é un álbum familiar, con todo o que connota de emoción para unha persoa, non? Entón, claro, que facemos? Non collemos álbum familiar ou collemos esas fotografías e devolvemos o original. Bueno, pois foi o que se fixo, non? É dicir, temos o fondo fotográfico do museo, sobre todo en temas de álbum familiar, son imaxes digitalizadas. Pero, se miramos ese fondo, temos, eu creo que todas as familias de Ribadavia, da vila, pasaron por ali e unha parte importante da contorna, non digo toda a comarca, nin todo o concello, pero unha parte moi importante, Castrelo de Miño, Arnolla, é dicir, concellos limítrofes trouxeron ali o seu álbum familiar. Con estas imaxes o que se facía era, dicir, había que devolverlle iso a xente, non? Entón, o que se fixeron foi exposicións. Tamén estamos nun museo, non? Que é unha parte importante dun museo, non? As exposicións. Entón, se fixeron varias exposicións, é dicir, isto durou desde 2001 a 2010 en anos continuados nos que se escaneaban as fotografías, é dicir, todo isto constantemente, se facían os proxectos expositivos e a vez se facían os catálogos, non? Que son estos que tendes aquí, este é un deles, creo que é o último, álbums para o reencontro se chamaba, non? Ribadavia e os ribadavienses, porque foi así como empezou. É dicir, o obxectivo era, vamos a empezar por Ribadavia, e despois iremos a outro lado, non? Bueno, creo que como xa estou aí fora de tempo e non me quero pasar, ben, no museo temos, bueno, aquí tedes o fondo fotográfico, temos varios depósitos bibliográficos e documentais, nos vamos a ter que preguntar que son a maioría de doazón e algúns depósitos nos que hai pezas, libros, documentos, fotografías, é dicir, son fondos persoais que engloban todo iso. E, por outro lado, temos a parte do arquivo oral, arquivo sonoro ou fondo, mellor, non quero falar de arquivo aquí, neste sitio. Despois aí poñevos iniciativas, proxectos, porque parte tanto do fondo fotográfico como do documental e do oral se nutre tamén de a documentación que imos collendo e recollendo de proxectos que facemos no museo. Ben, do que vos falaba antes, co que participamos no Ministerio, foi o proxecto Museo Aberto, que foi un proxecto amplo no que había 3 programas. Un era Lembrar no Museo con persoas afectadas coa enfermedade de Alzheimer, Museo no Cárcere con persoas presas e houbo, bueno, este non o puxen aquí, pero bueno, con persoas con discapacidade da Cruz Vermella de Ribadavia. Foron proxectos desde, non puxen aí as datas, bueno, desde o 2000, agora me vou a... Foi un proxecto no que participei, teño aquí, 2005 a 2011. É importante tamén colocar cronolóxicamente, 2005 a 2011. Ben, eran proxectos, non eran actividades, sino que eran proxectos. Exemplo, Museo na Cárcere
era, é dicir, fomos durante 5 meses as técnicas de museos, fomos ao museo, ao cárcere. Ali o que facíamos era unha actividade co grupo era un grupo reducido, estamos no cárcere, non podíamos escoller os participantes, senón que nos daban as persoas que participaban nese taller, eran como unhas 15 persoas. Desde o primeiro día que fomos, o que fixemos, e falando con esas persoas, foi documentar todo o que ali se falaba. Porque era interesante, o obxectivo de todo isto, ao final, era facer unha exposición, non? Que esas persoas fixeran unha exposición sobre unha temática que se consensuaba. É dicir, unha das temáticas foi a tatuaxe, outras das temáticas foron os oficios, a música, pero sempre eran temas que se consensuaban. E a partir de aí se facía todo o proceso de unha exposición. Documentación, a maior parte, ao final, montar a exposición era casi o menos, non? Ben, se documentaron todos os obradoiros e iso forma parte tanto fotográfico como documental e como oral, non? Porque se recollían todas esas intervencións. Decía que iso é moi interesante porque a experiencia no cárcere, é dicir, non había, estábamos nos as dúas, tres, as que éramos, e as persoas presas. É dicir, non había ninguén do cárcere. Isto era nun cárcer moi concreto que era o cárcere de Pereiro da Guiar en Ourense, no que, bueno, non é un macrocárcere, é un cárcere pequeno e onde había políticas de reinserción, bueno, no que se podían facer este tipo de... Pero aí saíron moitas historias que fomos recollendo e que algunhas delas aparecen no libro, por eso vos poño aí, que é moi importante tamén que a xente coñeza estes proxectos que xa están mortos, un pouco por falta de financiación e un pouco por, sobre todo, falta de financiación. Porque o proxecto Museo Aberto nos sigue con actividades, iniciativas, en colaboración ca Universidade de Vigo, ca área de antropoloxía, ca que intentamos establecer convenios, pero nunca saen. Ben, bueno, aí tedes outros proxectos, no confinamento fixemos varias iniciativas das que nós sempre o que queremos é recoller a documentación que sae desos proxectos, non? O cartearnos do momento do confinamento no que mandamos cartas, sobre todo a asilos, eran as persoas máis vulnerables naquel momento, deu-nos pé a facer outro proxecto que é Escola na Memoria, que tamén, bueno, aínda estábamos na nova normalidade e había que aínda utilizar mascarilla, houbo que facer as entrevistas por teléfono, pero sí que aí tamén se fixo un traballo de recollida de... Ben, son proxectos que teñen, é dicir, non son, eu recalco moito de que non son actividades nin iniciativas, senón que son proxectos pensados nos que hai uns tempos, por que se levan eses tempos e por que non, non? Ben, con estas residencias do entorno. Bueno, nada, aí era un pouco falarvos da biblioteca como conector, eu chamolle consultorio da memoria porque, bueno, eu paso tamén aí porque cada vez que ven unha persoa me trai unha memoria nova e a que eu empezo a destecer. Unha vez que se vai a persoa, eu empezo a tirar dese fío, non? Poñevos aquí esta porque é bonita. Hai unha lavandería ali en Ribadavia que abriu como fai uns 4 ou 5 anos que se chama a Lavandeira do Avia. E a persoa que tamén é outro tema interesante, a persoa que montou esta exposición, que montou esta lavandería, é o pintor que nos pinta no museo. Entón, é unha persoa que, claro, fai moitos anos que ven polo museo e dixo, eu vou montar unha lavandería e quero por algo ali que sexa etnográfico, non? Entón, bueno, veu a min, preguntoume, estuvemos aí buscando historias sobre lavandeiras, chegounos unha de Rita Veleiro, que é unha informante de Saída Armesto e do cancioneiro popular galego.
Entón, aí na lavandería, se ti vas á lavandería, así en grande, non se ve moi ben, sinto que non se poda ver a imaxe, pero en unha imaxe en grande así está a lavandeira e a copla de Rita Veleiro. E un día veume unha señora a biblioteca toda emocionada, pero chorando de verdad, dicindo que pero que está aí a miña tía, puxéstela aí nesa lavandería, e que, pero, e como, pero esa memoria da miña tía, que foi unha persoa moi importante, pero que non sae case, que non se lle conoce, que hai que facerlle, porque foi unha das informantes máis importantes de Saide Armesto dentro do Ribeiro. E así tamén podo acabar, porque xa que este 2025 se lle vai a dedicar ás cantareiras, tamén moi importante as informantas dentro da música e da tradición galega. Bueno, nada, aí acababa con unha serie de reflexións, moi xeto que xa está. Como temos a xencia política, non podemos facer solo checklist administrativo, senón que temos que loitar por procesos e pola reflexividade. E, por outro lado, ante a monumentalización do patrimonio rural, museoloxía crítica, decolonialidade, antropoloxía feminista. E eu falábamos aí dun proxecto que fixemos sobre a memoria de un forno de cal que estaba desaparecido e que agora se está convertindo en un efecto demasiado turístico. Por iso o puña aí. E como empezamos con literatura, hoxe, pois eu tamén quería acabar con literatura, con unha escritora tamén de Vilalba, Brais, non sei se a coñeces, Raquel Miragalla, e Tempo tardade, a súa novela, na que en un momento fala e dice isto: ollando as miñas maus, após aqueles meses, percibí o porqué de nunca poder tido unha visao romántica do campo. O campo, a aldea, alén do silencio reparador e do canto dos pasariños, eran as maus secas e gretadas de meu pai, as maus xeas de frieiras de miña mai e tamén as miñas maus tocas sen manicure nen uñas pintadas. Moitas grazas e perdón polo...